Ola, David. Estive repasando as fotos da caixa das Polaroids. As de sempre, as nosas. As que gardo aquí cando necesito lembrar quen son. Estou pensando nos últimos adestramentos coa selección. Non sei moi ben por qué. Quizás porque hai cousas que só se entenden mirando atrás. O primeiro día coa selección foi raro. Todas parecían saber exactamente que facer, onde colocarse, cando correr, menos eu. Eu sentíame un pouco fora de lugar. Comerme os nervos e sentíame a porteira máis torpe do mundo. Cada día miro o buzón sen saber moi ben que espero. Necesito que me digas que merece a pena. Ti xa pasaches por isto e sempre tes as palabras exactas para facerme sentir segura. Os adestramentos van millor, teño máis confianza, pero, aínda así, gustaríame que non estiveses tan lonxe. Non levo nada ben este silencio. O outro día no partido todo se rompeu un pouco. Era importante, había moitos nervios. As cousas non iban ben e encararon sen gol. Non fui capaz de paralo e o adestrador non estaba contento. Pensei, xa está, non vai contar comigo máis. Estive uns días mal, desganada e enfadada. Nin mirei o buzón, nin quixen escribirte. Moitos días penso que non vou chegar. Penso que soñei demais e ás veces soñar tanto cansa. Hoxe ao chegar do instituto tiña unha carta no escritorio. Puxose o meu corazón na goxa mentre sabía. Non eras ti, era da selección. De repente todo encaixou. Isto non vai solo de parar balóns. Vai de non renderse, de escoitar e de aprender. De seguir e confiar en ti, mesmo cando dubidas. Cada palabra, cada dúbida, era unha forma de dicir todo forma parte dese camiño a festa. Hoxe entendín que o que te chama dentro, lévate longe. Hola, estou na casa. Marcharnos en mí.